Escoitan atentos as verbas de benvida o que será o seu lugar de traballo durante os próximos meses. Son 23 novos empregados que acceden a un posto na Deputación o abeiro do Plan de Emprego Primeira Oportunidade. Dar unha oportunidade a xente que acaba de facer os estudios, pois que puderas traballar nunha administración pública, que iso conleva, pois, bueno, de poder seguir incluso nun futuro pois, aquí ou noutra administración. Apostamos tamén por un emprego pois, de calidade. Asinaron contratos en prácticas cunha duración máxima de 2 anos. Nos sempre poñemos pois, como cláusulas sociales os contratos para que a xente pois, cobre convenio que teña no seu, na súa rama. Son titulados universitarios e de formación profesional. Os seus perfis responden ás necesidades dos servizos da institución provincial. Xuntos comezan unha nova etapa que de seguro marcará a súa carreira profesional.